Unha galega entra no podio español de investigación culinaria. Chámase Carmen Sánchez de Muros. Ela mesma recolle e procesa algas para elaborar pizzas e empanadas artesanais. O éxito chegalle despois de 12 anos de investigación. Asentamento no territorio rural e exemplo para as mulleres emprendedoras son só algúns dos aspectos que o Ministerio de Pesca valorou para outorgarlle á empresa galuriña de Esteiro este premio anual á excelencia. Tamén pola defensa da sostibilidade. Pois as huevas póñenas nas algas. Vixía que en cada unha das especies quede garantida a reproducción. No seu pequeno obradoiro, limpa, deshidrata e moe. Investigou durante anos como incorporar as propiedades das algas a algo tan tradicional como a masa da empanada. Con esas algas fago todos os produtos, as empanadas, as pizzas e o pan. A esencia principal son os nutrientes que levan, sabes? O sabor, cos macerados, que se fai a masa nai, e aí ese proceso que facemos de extracción de principio activo, pois é o que lle dá o sabor, o que lle aporta a textura. Os nutrientes que ela e quen de extraer neses macerados investigaos agora un equipo do Clínico de Santiago, porque moitos pacientes con problemas digestivos atoparon alivio neses pans, pizzas e empanadas de algas. Carmen está orgullosa de ela só a conseguir un premio tan importante á innovación. Pero para mí tamén é moi importante os meus clientes que durante tanto tempo estiveron aí. Carmen, sigue que tes un bo produto, e brindolles o premio tamén a eles, porque por eles sigo aquí, porque quixen tirar a toalla moitas veces. Agradeceu tamén a porta aberta polas empresas galegas que traballan desde hai décadas con algas a nivel industrial.